práctica hacia nós, que non fixemos ninguna reflexión despois aínda desa visita, porque realmente nos quedamos moi impactadas da súa capacidade de organización e nós, pois, aínda non somos capaces de organizarnos en pequenos grupos no momento dado, ¿no? E estamos aí como con muitos egos enfrontados muitas vezes, não? Assim, e não dan salido por esos projetos muitas vezes. Então, com elas, pues nos quedamos como, foi uma lección muy potente que aprendimos, sí. Y eran 5 mujeres, algunos ni falaban castelán, ni siquiera, eran muy jóvenes, porque allí también, pues, ellos quieren que todas participan, ¿no? Na organización y que todas tienen que coger un cargo y todos tienen que participar, no se pueden escaquear de no coger un cargo en un momento dado, ¿no? Y porque se turnan. Sí, estuvo muy bonito esa visita. Con ganas de ir, nos invitaron, pero queda algo longe. Que después los nuestros cultivos quedan solos, ¿no? Bueno, antes de que responda ou comente Amarelante, desde Amarelante a visita ou así, presentolles a todos a Elga Fernández, que é de Xuvenlab, e que mentres hoxe toda a tarde, para conciliar desde este aprendizaxes dende as voces das mulleres alrededor do rural, contábamos con esta axuda para que as crianzas da xente aquí presente pois puideran pasar un moi bo rato, verdad, Claudia? Ah, que sí, sí, Claudia dice que sí, aquí facendo que ciencia, verdad? Sendo científicas, nada menos, que científicas. O sea que moitas gracias de parte de todos, Elga, a ti e a Xuvenlab, ao teu vosa empresa. Gracias. Moi ben. Queres comentar? No, é que, como di ela, iban en grupos e iban grupo de homes, grupos de mulleres, xa nos tocou un oso de homes. O sea, no podías escoller. Entón, e bueno, a mí non foi tan, non sei, esperábamos outra cousa, a verdad, só falaba un e non, bueno, non foi tan bonito como esperábamos, a veces faise unhas ilusións, pero bueno. O non sei que máis plus. Non sei que nos quedamos na Península Ibérica. Nin tan mal. No, nos antes de montar as cociñas e todo o que fomos foi a ver experiencias que xa estaban funcionando de obradores colectivos por Cataluña, por Asturias, por País Vasco. É o que fixemos, tampouco. O charco non o cruzamos, Quen nos dera. Aínda. E o que sí que hai é unha rede de obradores colectivos a nivel estatal que sí que se están facendo así, estánse facendo por videoconferencias, reunións e rollos así. Aí está vendo un movimento. E aquí en Galicia nos fomos o primeiro obrador colectivo que houbo así tal, pero ora xa hai outro en Moeche, onte ainda falei con un rapaz que me chamou que xa están empezando a obra de un en Covelo, en Pontevedra. Bueno, están habendo así xa un pouco de movimento, porque, bueno, a verdade é que a mí me parece moi boa opción para os territorios, a verdad, sabes, para os pequenos productores. Que despois hai o outro, que claro, en Brión, por exemplo, cando empezou a sonar que ibas a facer obrador colectivo, xa veu un señor que quería xa montar a súa panadería ali no obrador, claro, nos decía, claro, pero eu podo solicitar o obrador para vir a facer o pan todas as mañáns para despois vendele, pero va a ser que non, sabe, porque é colectivo, e para dar servicio a canta máis xente, mellor. E houve outra asociación tamén de produtores que tamén falaran co alcalde para ver se podían eles instalarse na zona de froita e hortalizas e tal para facer ali as súas elaboracións. E dixo, non, é para pequenos produtores, sabes? Os grandes, olles, yo que sé, se eres unha cooperativa ou un tal, pois montate un obrador. Pero eso que non recorrimos España. Máis preguntas? Eu non é pregunta, pero como por a mañá xa estuve falando de temas de redes, pregunteivos se tiña de redes. Sigo un pouco na mesma línea, non preguntarvos se te de redes, pero
si, por exemplo, antes cando estábamos falando dos sellos e todo isto, estou contigo en que para min tamén os sellos son importantes porque avalan cierta calidad. Sei que son moi jodidos de conseguir e eu, por lo menos desde o meu punto de vista, animo vos a que comuniquedes, seña por os canales que seña, pero sí que aproveitemos un pouco pois, o tema das redes sociales, etcétera, que son gratuitas, que levan moito tempo. Eu digo, non vamos poñer todos os huevos na mesma cesta, é dicir, non vamos cerrarnos solo a tema de redes sociales, ¿no? Porque además creo que casi todos os que estamos aquí seguro que estamos porque preferimos algo presencial, con contacto humano, etcétera, ¿no? Pero sí que é verdad que eu, por exemplo, que son de Ribadeo, eu sabía de Ribeiregas, sabíalo por Patri do Ferrado Amarelo, que levo nombrándola tamén todo o día, porque ela por redes move muchísimo el tipo de produto que trae produto de kilómetro cero, de cercanía, ecológico, etcétera, ¿no? Entonces, ela fai unha propaganda tan buena dos produtos que vende, que son os vosos, que eu conózcola, eu consumo produtos gracias a vela en redes. A ver, despois vas por ali, eu non a conocía de nada, e ela levaba un mes con o local. Eu non a conocía, e tuveñe que escribir, digo, talo facendo de puta madre. E digo, ole tú, sabes? E dicía, pois fago o mellor que podo. E ela dice, eu falo dos kiwis e ese día véndense kiwis. Eu falo dos zumos e ese día véndense máis zumos. Entonces, que aunque non teñades os sellos, que intentedes aprovechar esos canales que sí, que nos levan tempo, pero bueno, hai veces que dices tú, bueno, pois venga, vou intentarlo que por lo menos quítame tempo, pero non me quita cartos porque igual non teño cartos, non? E que tamén cando vallades a mercados ou veñades a este tipo de actividades, que le vedes como unha buena cartelería ou algo que seña un mensaje positivo, porque me gustou moito de comprar un alimento que alimente, non só comida. E bueno, pois eso encántame, pero en positivo, é dicir, en vez de decir que aquí dixestis todos, que non somos caros, os produtos ecológicos, jolín, que nos ven como algo super caro e tal, en vez de un mensaje negativo, de decir non somos caros, ao contrario, non? Pois compra un buen alimento, un alimento que nutra. Entonces tú tes os teus zumos e tes un mensaje positivo ao lado e dices, pois é verdad, pois vou comer mellor, venga, vou invertir en unha buena salud, un mensaje positivo ao lado dos teus alimentos. E nada, este rollo é para dicirvos que hai outras opcións que eu entendo que os sellos son caros, pero que valoreis o que temos tamén a nosa mao gratis e o tempo que nos leva, pero non nos leva cartos a veces. E xa está. Bueno, esta función de promoción de redes que está facendo Andrea, de verdad que non foi acordada desde a organización, pero é maravillosa. Genial. Fadiante. Ela autoxudicouse unha función dentro da organización. Que dixo Andrea, bueno, xa que vos en daqui de arredor traballades con comedores escolares, eu recordo unha campaña que fora de bastante impacto. Bueno, foi noutro país, en Inglaterra, pero un chef molestouse, Jamie Oliver, en decir, bueno, o menú do día nun colexio sale pois a €1,50, que igual son 2 euros. Que compras con eso? Entonces foi como, ostras, estamos lle dando merda, con perdón da palabra, a comer os nosos nenos. Entonces, claro, ese tipo de cousas igual fai falta un pouco máis de espírito crítico, pero sí que funciona. En ese sentido, é un pouco para apoiar o que decía Andrea, que non, como pode ser? E o de Santiago, lamentablemente, está parado, porque me parece que priorizaron para que os do PSOE lle votaran os presupostos, deixaron eso parado. Vale, pero... Non, pero quedades vos que acopla, e pasa o mismo nos fogares de maiores. É dicir, ti como podes decir que faz un menú con 5 euros, con 4 euros? Que estás dando de comer? O sea, vale, entonces, era eso, a propósito do Andrea. Mira. Sí,
Dentro desas alianzas que estamos traballando, están os centros de maiores. Nos de feito, nos comedores escolares de Ames hai a sorte de que teñen unha rapaza que é nutricionista e a que fai todos os menús pos coles e a que fai a compra da comida. E nós hai produtos que non lle vendemos porque teñen un orzamento estipulado por neno e claro, non lle vas a vender cenorias porque que non inviable, é inviable. Hai produtos que non se lle poden vender. Claro, como compites con eso? Sí. Bueno, moitas grazas, moi interesante toda a mesa. Eu quería preguntar sobre unha cuestión que sacachedes varias de vos sobre como lidiar un pouco coas institucións en varios sentidos, non? Bea, por exemplo, dicía o tema do 25N, o 8M, bueno, como facer a nivel local ou, bueno, no vosso caso tamén deputación, como sexa, como facer un traballo continuado que non se circunscriba só a cuestións puntuais, non? E como relacionarnos coas institucións, bueno, eu tamén me incluo, non? Que estou na Ubigo, pero bueno, tamén teño a veces eses dilemas que eu creo que se levan mellor en colectivo, non? De como solucionar que realmente podes ter unha incidencia pero que quera ser continuada e non quera ser unha cousa como puntual, anecdótica, que ao final moitas veces tamén te, bueno, non sei, de alguma maneira te cooptan, non? Ás veces. E bueno, como lidiar con iso, non? O sea, pois nas vosas cooperativas, como facedes para lidiar con eses, bueno, o que querades compartir deses dilemas, non? De como participo, de que modo, como manteño un pouco tamén esa cuestión política de fondo. Bueno, é como un gran desafío, non? Porque é moi complicado cando estás traballando en proxectos que dependen sempre de financiamento público e que todo ten un principio e todo ten un fin. Pero sí que é como algo que remove moito porque realmente pois a cara onde vamos é a conseguir procesos que sexan máis sostibles e máis que deixen un pouso e que sexan continuados. Eu creo que pola nosa experiencia unha das ferramentas fundamentais é traballar con aliadas, non? E facer proxectos máis colectivos, pois, ou con outras compañeiras, con outras cooperativas, con asociacións colectivas que están no propio territorio e así intentar facer redes, non? Para tratar unha de chegar a máis financiamento público e dúas que non todo dependa de financiamento público, sino que se cree un proceso que poida ser sostido por diferentes redes, non? Facer rede eu creo que é fundamental para iso. Eu tamén iba a decir o mesmo, para nós é fundamental facer redes e formar redes específicas do terceiro sector, plataformas, e no ámbito da ruralidade, pois a través de Ecoceder e outras entidades que están traballando tamén no medio rural, senón para nós é inviable, nós non temos nin tempo, nin recursos, nin persoal para poder facer esa incidencia dun xeito continuado. Hola. Bueno, esta pregunta vai para... Dixestes varias veces que había falta de persoas que produzcan, non? Entonces, para saber un pouco os motivos, porque, bueno, eu podo especular sobre os meus como filla de gandeiras que se xubilaron e ninguén continuou ca explotación, entonces eu teño unha visión bastante particular tamén, pero gustaríame coñecer tamén a vosa, non? Por que non se produce neste país, que as condicións que hai, que a terra que hai, con tanto rural que hai, que nos dixeron pola mañán, por que? Toma ya. Porque non é un sector atractivo para traballar, será? Non sei. Eu hei de decir que nós cada ano vamos incorporando algún produtor novo. Ainda tuvemos unha reunión antonte e veu un produtor novo. Pero non damos abasto. E por que a xente non quere producir? Pois non sei. Non sei. Eu creo que sigue sin ser un sector atractivo para a xente nova.
por moitos cursos que haxan Sergude de agricultura e de tal, eu non sei, a xente que sale de Sergude non sei de que acabará traballando, pero na terra pouca. A maior parte, eu os que coñezo que van a Sergude queren ser gandeiros, sabes, para ter coches de 60.000 euros, básicamente, claro, pero de traballar na terra, pouco. O sea, de ser de produción de horta, non sei, pero non sei, non sabería dicirche por qué, a ver, non sei. A ver, eu tampouco teño horta, nin ganas de poñerme a traballar a terra, claro. Bueno, xa non teño terras, que eu vivo en Santiago e en Santiago as terras fóronse todas para urbanizacións e carreteras, pero non sei. Non sei porque a xente nova non... Eu creo que sigue sin ser moi atractivo, non sei. Algúns viven, claro, outros sobreviven e outros os teñen como segunda actividade. E os que máis viven, pois, me estou pensando en Pablo, por exemplo, que ten unha horta impresionante, que cultiva de todo, pero que fai traballos de xardinería fora, maiores tamén. Claro. Traballar a horta dá traballo. Sí, eu creo que falta amor á terra, pero tamén eu creo que é unha historia que ven de moi atrás, que xa como desvalorar a terra e realmente eu cheguei a Galicia porque me enamorei da terra de Galicia e me enamoreime dunha aldea, del patrimonio de aquí tamén moito. Pero, por exemplo, para mí o traballo na horta non é traballo. Pero claro, nós, por exemplo, na nosa cooperativa que facemos produción de horta máis transformación, pois na transformación sempre conseguimos xente para axudar, sempre, pero na horta, non, para nada. É que hai que doblar o lombo bastante e físicamente é duro, tes que ter músculos, se non o tes, acabas coa espalda moi fastidiada, entonces tes que desarrollar un corpo forte e resistente para traballar na horta. E despois o sector alimentario, hai moi pouco marxen, ti non podes tampouco vender unha cenoura por 3 euros, sabes? Entonces non a das vendido, entonces tes que precios un pouco accesibles tamén. E entonces, claro, hai moi pouca marxen, tes que producir muitísimo para poder ter unas ganancias realmente. Nos vamos aí trampeando porque vivimos, bueno, pues en unha zona que pues non pagamos agua, non pagamos moitas cousas, non pagamos, ¿no? En un momento dado, pues aí podemos ainda trampear un pouco de vivir de alguna maneira máis austera, ¿no? Pero realmente temos que vivir coa cabeza realmente cambiada. Temos que vivir con un chip de menos consumo, de non coller avións a ningún lado, de vacaciones tampouco, entonces de disfrutar do que temos y sentirnos gratificadas y gracias a nosso entorno donde vivimos y pouco máis. De verdade que realmente sí que falta ter que valorar máis o noso traballo, fai moita falta, de que nós podemos vivir tamén máis dignamente, pero realmente a prioridade necesitamos que hai máis prioridade para comprar alimento, ¿no? O que decía, comprar alimento e non, pois, cousas que comida basura no momento dado, ¿no? O a lo mellor nos gastamos moito en outras cousas, pero non en comida, ¿no? Entonces
Eu creo que aí tamén hai que acabar un pouco que sí, que estou de acordo en todo o que dis, entón habería moitas cousas que cambiar. Unha é porque tes tan poucas marxe de económica, pero tamén creo que hai que acabar un pouco a imaxe e a pouca valoración que se dá dende a sociedade, a administración, chamalle X, ao que é o traballo no sector primario, cando é un sector básico, fundamental en calquera sociedade e máis na galega. E despois eu son, porque que é así, o sector primario pode dar moitos cartos. Hai xente que gañou moito co sector primario, coas castañas, por exemplo, hai xente que gañou moito e segue gañando, non é o noso caso, pero sí que dá cartos, non nos podemos quedar con ese derrotismo de dicir disto non se pode vivir, non, porque sí que hai xente que vive moi ben. Outra cousa é despois os pequenos produtores e todo tal. E sobre todo valoralo. En outros países sí se valora máis a figura do gandeiro, do agricultor. Aquí ainda non entendo a día de hoxe por que non, cando este é un país que sempre viviu do sector primario e que máis que debería vivir. Pola tarta da boa. Pero bueno, que sí, hai xente que vive ben, non todo o mundo está na nosa situación, o sea, é así. Hola. E que alrededor deso eu teño unha teima que igual é unha tontería, creo que Bea igual pode dar luz aquí, porque en Espadela igual vos encontrastedes testemunhas que veñan por aquí. Eu creo que ademais, polo menos a nivel generacional, na miña generación, creo que hai un problema de relato. O sea, pa min era impensable nin quedarme, o sea, non son de aldea, son dunha vila de Ourense, que non é unha aldea, pero tampouco, non sei, é unha cosa aí entre medias moi rara. A min na miña casa dixéronme que non me podía quedar allí e que ni de ninguna de las maneras me podía dedicar nin ao sector primario ni nada que se le pareciera. E houve cousas que se facían na miña casa nas que eu estaba presente, pero eu non podía participar. A mí non me ensinaron a facer miles de cousas que logo, claro, xe teño que facelas e dime como non sabes facer isto. É como, non me jodas, claro que non sei facer isto. Non me deixabades facer isto porque aparte era eso, era pequena, queríades que fose unha cousa millor e aparte era unha nena. Cos nenos igual algunha cousa ainda facían, entón non sei se vos atopabades cousas así que poidan dar luz por aquí en tema de en canto a relato. Aparte eso, que sí, que obviamente é duro, pois claro que máis duro facer según que cousas que outras, pero bueno, creo que hai moito deso. Pois pagan por ir a CrossFit e sube en ruedas, o sea... Todo é como vendas. Sí que atopamos eses relatos, non? Tanto como mozas que como a ti, non? E tamén como a min, que vivimos no rural e pasamos ali a nosa infancia e adolescencia, pero como que a mensaxe sempre foi ir fora e para aprender, para ter oportunidades, para coñecer mundo. Entón, eso sí que o sentimos en xente da nosa xeración e tamén nos relatos pois, de mulleres máis maiores que ou siguen reproducindo ese relato para as súas fillas que xa están fora, incluso para as súas netas. Entón, sí que existe. Bueno, unido a si ti o viviches así, pois eu a realidade que vexo en día aínda é moito máis grave. Temos nenas e nenos no medio rural levando uns estilos de vida totalmente urbanos. E a min sempre me chama moito a atención cando nos chaman dos colexios do medio rural para ir facer hortas escolares. A min pareceme un pouco un absurdo, non? Porque sí que é verdade que na zona na que nos vivimos, pois a maioría da xente ten horta para autoconsumo. E digo, non sería mellor que estes nenos e nenas como nos pasou a todos, ou como me pasou a min, que entonces fui unha afortunada, non me pasou que che pasou a ti, pois o feito de poder participar nesa actividade na túa casa, que teñan que vir alguén a facer un horto escolar cando e tes teñen a túa nai, a túa avoa teñen, entonces, bueno, pois esa é unha realidade que eu vexo e non deixa de sorprenderme.
eu quería comentar que, bueno, eu creo que son aínda un pouco máis nova e a miña realidade foi a mesma e unha cousa que eu vía nas miñas aulas que era un escándalo cando alguén se manifestaba que se quería dedicar. Eu teño como un pouco a perspectiva de que actualmente estamos moito mellor comunicadas e moito mellor informadas e sabemos que podemos acceder a moitísima oferta e iso tamén crea unha presión por parte, bueno, das familias. Quero dicir, antes había moita xente que se dedicaba ao rural por herencia e porque era a única opción que tiña. A mí dá a sensación de que moitas familias están obsesionadas, tens que facer unha carreira, que non quero dicir que por facer unha carreira non te podes dedicar ao rural, por suposto, pero como a obsesión esa de eu era a única opción que tiña, quero que ti teñas outra opción se ti a queres, e como que obceca un pouco e moitas veces non se comprende que tendo todas esas opcións ti queiras escoller algo que antes era imposto. Entón, claro, eu, por exemplo, no meu caso, hasta que fixen unha carreira non pararon. E tens que facer unha carreira, e, bueno, agora agradezo, porque estou enamorada da miña profesión, pero eu non quería facer unha carreira. Entón, bueno, eu creo que iso, quería destacar como a información que se ten actualmente e a infinidade de oportunidades que temos actualmente que tamén son de valorar, pero que como que opacan bastante as opcións de toda a vida de Dios, que son igual ou máis válidas que todas as novas que existen. Bueno, vou comentar eu, non por mí mesma, pero hai xente que está seguindo o faladoiro, entón tiñamos unha pregunta que eu creo que ven moito en relación con isto, non? Porque que preguntaban tiña que ver moito que estamos falando agora de relato, de como nos ven, de como se ven do rural e a muller rural e tal, entón viñan moito na preocupación que esta persoa decía ter ou quería compartir con vos, non? De se hasta ahora non se domina o relato nin desde as mulleres rurales nin desde o rural, coa inteligencia artificial non pensáis que vai ser peor, non? É dicir, que os estereotipos acabarán, falamos de opacar, xa non opacar, nublando, invisibilizando absolutamente as realidades e as diversidades das mulleres e das mulleres do rural en concreto, non? Poño voz a pregunta o comentario que facían, non? Non sei se a inteligencia artificial chegou ás vosas vidas de alguma maneira ou non. Seguro, sí. Sí, non, falábamos neste faladoiro, tiñamos faladoiro non, toda a xornada, tiñamos unha gran implicación coa idea de as voces das mulleres, e se en algún lado non están esas voces das mulleres e menos das rurais, probablemente sea nesta última beira tecnolóxica, non? Probablemente sea outra conquista a facer, moi probablemente, non? Sí, era... Sí. Eu anímome coa inteligencia artificial. Eu, claro, cando falabas antes, non, de que das crianzas, non, que, bueno, pues levan unha vida despegadísima do seu contexto, tamén nas cidades levan unha vida, o sea, parecen de New Jersey, están en, sabes, en un barrio ali das aforas de Vigo, quero dicir, está todo moi tolo. Eu na Vigo sí que fixen un proxecto cunha profe de Teleco, que o que facíamos era analizar as respostas das asistentes de voz, ¿no? Siri, Alexa, e entón lles preguntábamos sobre cuestións de xénero. Pois, contame un chiste. Fálame, eres feminista? Bueno, facíamos un guión, tamén as acosábamos sexualmente para ver como... que levas posto... Bueno, porque resulta que os nenos e as nenas unha das cousas que falan é esa. Sí, bueno, e non tan nenos. Entón, sorpresa, esta asistencia virtual que fixemos tanto de eso, de grandes Google... Bueno, Google Assistant, tengo que dicir que é a única que se dicía feminista. Pero
en xeral, a conclusión do estudio foi que non é que reproduzan estereotipos de xénero, os incrementan. Os chistes que conta, a linguaxe que utiliza é moito máis sexista que Galicia en 2024, que xa cheja, pois é moitísimo máis sexista, chistes moito máis rancios, roles, estereotipos sobre o rural, moito máis grandes do que a sociedade posúe. Entón, agora imaginadevos un neno, unha nena, interactuando todo o día con esos asistentes de voz ou con ChatGPT, porque, é unha maneira de pasar o rato, bastante habitual. Entón, non é que reproduzcan roles, é que os están incrementando, entre outras cousas, porque quen deseña iso, efectivamente, non están aquí, son, enxeñeiros de clase media, blancos, heteros, non sei, que están en outros sitios, agora mismo está aprendendo, a inteligencia artificial xenerativa está aprendendo de o que está en internet, que xa está moi sesgado. Entón, sobre o rural sería un proxecto interesantísimo facer ese análisis de IA sobre estereotipos do rural. Boa idea. Estades aí? Vale, yo guau. Pois está, pois é un temazo. Que eu son de historia, que te vas con estas? Quería decir, non, en relación ao que falábamos antes dos relatos e as narrativas, non, sobre as identidades rurais e concretamente do que é a identidade das mulleres rurais, pois que realmente esa mensaxe, non, que nos enviaron as nosas familias no seu momento, pois ben condicionada por un montón de factores, non? E un montón de contexto, non? Creo que aí é fundamental tamén pois en que medidas políticas públicas a día de hoxe favorecen esa idea do rural super encaixonada, super limitada, e que tamén eso tamén fía moito coas políticas turísticas, non, da Xunta de Galicia e como se vende este país, non, como un proxecto turístico e como se presenta o rural como un rural illado, abandonado e un territorio pois preparado para un camiño, non, para a entrada de peregrinos e peregrinas, non? E supoño que eso mezclado pois co mercado e o capitalismo e o que nos vende de esa persona hexemónica, non, que se relaciona moito co masculino e con ser de clase media, burguesa e urbana, pois así estamos, non? Que se favorece unha idea super bucólica e melancólica de ese rural e das mulleres rurais. Así que supoño que coa inteligencia artificial será infinitamente peor, non? Temos unha cuestión, máis que pregunta, falabades do tema do relato, e quero tamén un pouco que pensemos todas en que tipo de relato sobre o mundo rural, sobre as mulleres rurais, nos venden as ficcións ambientadas en Galicia. Que tipo de xente somos, ese Galician noir, non? Que nos presenta un mundo escuro, de personaxes casi no borde da enfermidade mental ou do trastorno, criminais con uns caracteres superadustos, non? Esta Galicia completamente de mulleres caladas, sometidas e demais, e que iso ao final tamén acaba creando profecías autocumpridas, acabámonos crendo nese estereotipo que nos construíron desde fora e que xa reproducimos nós nas nosas ficcións. Eu penso que as últimas ficcións que se fixeron sobre o rural galego desde Galicia con productores galegas pero con proxección estatal, ao final amosan mesmo mundo. Eu creo que xa non queda un actor ou actriz galega que non teña feito de Guardia Civil, máis ou menos, e estamos ao final creándonos tamén, a ficción tamén construe ao final a realidade e sobre a nosa realidade. E, con respecto ao que dicía Andrea da comunicación, a comunicación é un traballo que se paga. E tamén hai moitas traballadoras da comunicación que traballan desde o mundo rural e comunicando proxectos rurais. Digo que, que tamén é unha cuestión de ter en conta. Eu entendo que as empresas cando están nos comezos moitas veces non están para pensar neste tipo de diatribas, pero que digo que é un tipo de actividade profesional e profesionalizada
da que vive a xente e que non podemos pensar tampouco na comunicación como algo voluntarioso solo, sino como unha actividade profesional e que tamén pode crear pois moita riqueza no mundo, no territorio. Nada, moitas grazas. Marta Veiga, profesora de comunicación nesta casa, por ser... Correcto. Exacto. Sí. Eu quería decir do de inteligencia artificial e dos nenos e desto, que eu creo que a única loita que se pode facer contra a inteligencia artificial é a educación e é a presencia. O sea, os nenos van a estar utilizando pantallas, inteligencia artificial, el Siri, el non sei que, se non hai presencia. O único que vamos a poder facer é estar aí cos nenos e cos mozos. Porque sempre falamos de nenos, porque despois chegan a unha idade, chegan aos 13, 14, que como que ya pueden quedar solos en casa. Que ya non hace falta que se queden con unha cuidadora, nin nada, xa tal. Madre mía, que peligro. Os mozos en este país están moi abandonados. Están moi deixados, non teñen nin sitios onde estar, nin sitios onde quedar, non teñen onde reunirse. E que en Brión, por exemplo, e que os mozos cando quedan sentados na beira rúa comendo pipas, sabes? Porque non hai un centro para mozos, non hai. Ou quedan nos bares, ou tal, ou quedan tal. E eu creo que contra a inteligencia artificial tes que estar e facer cousas cos rapaces e non deixarlle que se metan tanto en ese mundo, porque que están moitísimo tempo con pantallas e con historias. E ora falo xa como monitora de tempo libre e non como tal. Sí, damos de todos os paus. E eu creo que aí hai un problema. E é que xa, non sei, eu vexos moi solos. Os nenos e os mozos, vexos moi solos. Sí, bueno, falando de comunicación, dende diferentes perspectivas e de chegar á xente e tal, e da IA, dende case unha perspectiva afastada do que é a tecnoloxía, dende o punto de vista da ecoloxía e do feminismo, non sempre se ve como ese outro lugar. E bueno, preguntábame se tedes en mente algunha vez entender pontes tamén co que é a filosofía do software libre, que podería solucionarvos moitas dificultades que pode existir con o tema da burocracia, con o tema da comunicación mesmo, que hai redes como agora falamos moito das redes típicas usadas por xente con moitos cartos e moi mala leche, pero existen a rede, por dicir unha, de Mastodon, que é totalmente libre, e cando tú estás ali non estás dependendo de canta pasta pagou un señor para poñer o seu anuncio, non? Entón, tú contas a túa movida, e entón logo hai xente que se interesa por conocelo. E do mesmo xente, hai a xente do software libre, digamos, pois están moi dispostos a axudar proxectos como os vosos que teñan necesidades técnicas e resolvelos. Eu penso que igual é que quizás dende o mundo rural hai que empezar a pensar tamén por aí, porque precisamente xente que se pode fixar no rural son os que este tipo de perfiles. E pregúntome se vos atopastes no voso camiño algunha vez con xente deste tipo, un proxecto así que vos bote unha man. Bueno, eu sí, en realidad. Hola. A páxina web de Arredor do Rural foi feita en colaboración, bueno, por dicir en colaboración é ser extremadamente generoso para con nós mesmos. Foi feita pola Asociación O Zulo. En realidade, fixo Alberto que está aí. E efectivamente é unha experiencia moi satisfactoria e que ten moito que ver con facerse axentes das propias cousas, non? E pasar un pouco tanto desa idea de consumir a traballar
en facer o propio, non? E que ten moito que ver tamén ca autoabastecemento, entra dentro da mesma filosofía. Aí, bueno, agora tuve que falar, ok, pero efectivamente para nós foi unha experiencia de colaboración moi empoderadora tamén, pese a que efectivamente o fixo prácticamente todo Alberto. pero sí, o sea, non sei pola vosa parte, pola de Arredor do Rural como redes, sí, a web está feita por eles. No, pero bueno, unha das cousas que falábamos aquí moito de tender redes tamén non é só entre mulleres cooperativistas en estas iniciativas, senón que é con outras mulleres e homes profesionais do rural, no? Que é o que falábamos, se non vamos co estereotipo, hai xente con moita preparación e outras habilidades distintas, porque a muller rural que produce non ten por que saber de redes de comunicación, de non sei que, de non sei cuánto, pero sí que pode tender pontes cara a outras mulleres e outros homes que sí traballen neso, non? Entón, xenerarse sinergias, ben. A palabra sinergias tiña que salir. Xa dixemos sustentable, supoño, pois xa está feito, non? En ese sentido, pois eso, animar moito a mirar nos redores e nos territorios as posibilidades que hai de pontes entre xente moi diversa de profesión e de traballo, non? E de vínculo. Aquí, David, vai cerrar ou non? Última pregunta. Eu ia dicir que nós ese tema é unha asignatura que temos pendente. Xa vos comentei a páxina web porque facía falta, e fixenei eu aí unha mañán e redes non temos. Bueno, sí, temos un Facebook que abreu, non sei nin quen o abreu, unha da asociación para promocionar o mercado, pero debe de estar sin actualizar desde hai anos. Non sei que cada produtor xestiona o seu, non só xestionamos a asociación. Claro. Eu aí... Nos temos páxina web pagada e temos redes sociais que xestionamos nós. Non son as redes fantásticas, pero creo que tampouco están mal de todo para facelas nós. Eu como son xornalista, ainda que ahora reconvertido ao digital, tamén son das que digo que hai que pagar, porque isto del trabajo gratis de los periodistas y comunicación me toca un pouco la moral, porque é algo que nunca se va, igual que a un diseñador gráfico que lles piden diseños e non llos pagan, é un sector que dá tamén moito para falar, pero bueno, non vimos a falar disto, que, bueno, no noso caso facémolo nós porque a día de hoxe non lle podemos pagar a outra persoa e porque temos a sorte de que eu sei algo diso e temos a sorte de que unhas das cooperativistas fai unhas fotografías, pois é unha afición, que ela non é a súa profesión, pero, bueno, pois dáselle ben. Entón, bueno, hai que aproveitar. Somos unha cooperativa moi, a verdad, moi transversal. Temos educadores sociais, temos economistas, temos gaiteiros, temos axentes forestais e creo que é algo tamén positivo, sabes? Porque ao final todo o mundo suma e si todo... Evidentemente temos xente que sabe de boucar e esas cousas, claro, tamén temos eso, claro, sino a onde vamos. Que tamén a veces, cando eu xa falo como a nivel xa de cooperativas, cando pensamos en crear algo, sempre pensamos que todos teñen que saber, si vai ser no medio rural de castañas, saber de castañas, non. Canto máis xente diversa haxa, eu creo que é positivo e que suma, sabes? Haberá cousas das que eu estou perdidísima, pero vou aprendendo. E non sei, isto que viña perfecto, estaba perfecto. Así que, como xa casi a ponte, estamos como en plan enfocándonos ali, antes de pechar, sí que creo que tampouco podemos pechar sin darvos oportunidades da mesa de si algo vos quedou por decir, algo que vos apeteza decir, pois tendes un momentiño aí para decir esto, lo tengo que colocar, pois pa diante. Pois eu quería aproveitar que teño aquí unas folliñas así de información de O Alimenta, da nosa asociación, e tamén unas fichas de inscripción aí de socias que vou aproveitar tamén. Entonces, benvidas e benvidos. E gracias por a vosa atención e que tedes todo un bon fin de año.
Pois eu máis nada que agradecer aí ao público que foi super participativo, a organización, polos coidados e atención, e gracias a vos por traer estas experiencias tan interesantes. Bueno, eu tamén agradecer a invitación, o convite para estar hoxe aquí e pasar esta xornada tan enriquecedora e tan magnífica, non? Gustaríame transmitir a idea que frente a o que se nos intenta facer ver ahora ou transmitir que algunhas zonas de Galicia unha vez máis teñen que ser territorio de sacrificio, pois hoxe quedou patente que hai moitísimas iniciativas impulsadas por mulleres e que temos as enormes potencialidades neste territorio, non? Creo que un futuro mellor para as persoas e para o planeta pasa por un medio rural habitado e habitable. E cada despoboamento é unha traxedia a todos os niveis, non só humano, sino a nivel ambiental, a nivel patrimonial, a nivel económico, e que debemos tomar conciencia como sociedade de esa realidade. Pois isto. Bueno, nada, para engadir, creo que como esta é unha xornada de mulleres, a min gustaríame incidir en que creo que vai sendo hora de que nos deixen facer, que nos deixen fracasar, porque parece que as mulleres todo temos que facer ben, o sea, non podemos fracasar, non podemos facer nada mal, non podemos equivocarnos, cando los varones se equivocan, non hai nada malo niso, pero creo que vai sendo hora de que nos deixen realmente pasar da teoría á práctica. Xa o que o mundo rural, como di Tamara, creo que necesita urxentemente xa un cambio real, no esos floritismos del vente al vivir al rural e esos bucolismos. Teño claro que hai zonas que están en situación de crise e de emerxencia, e sen a colaboración das mulleres, pois é imposible poder sacalas adiante. Calcara di, joder, que presión. Bueno, eu diríavos que moitos pequenos facemos un moi grande. Que sí. E estades invitados a visitar o noso proxecto cando queirades, podedes vir a visitar as cociñas, que son maravillosas e estupendas, e a xente que traballa nelas é unha maravilla, e dentro das cociñas ofertamos visitas ás hortas dos nosos produtores, o sea que podemos facervos aí un tour cando queirades, non hai problema ningún. Solo tedes que chamarnos por teléfono e xa está. Eu irei a visitar algún dos vosos proxectos. Sí, irei. Nada, moitas gracias a todos por aturarnos aquí o rollo a nosas 5 que levamos aquí falando como 3 horas. Bueno, pois postas a agradecer, temos que agradecer tamén a Politécnica e a Facultade de Humanidades e a Fundación Juana de Vega que fixeron isto posible hoxe, e un pouco por marchar con mirada de futuro, non? Falábamos de que o que levamos intentando facer nos encontros arredor do rural é pois intentar tratar moitos destes temas, algúns van un pouco fora a veces, non, pero intentamos crear como un núcleo onde diferentes temas entren que ten que ver con acercar a xente que se está formando ao medio rural, non? Con que a formación especializada, a universidade e a poder ser no futuro tamén secundaria e FP deixen de dar as costas, non? Pero bueno, que máis a dá realmente a universidade, non? Deixen de dar as costas ao medio rural e tamén para cambiar o relato, non? E hai moitos deberes pendentes. Eses deberes pendentes, pois moitos témolos, algúns témolos postos no mural que vos comentaba, que temos abaixo, entonces ao mellor, se lle cadra de paso que nos imos, pois quen lle apeteza pode deterse ali, ver que tipo de cousas estamos pensando, aportar algo, bueno, simplemente por intentar crear un pouquiño de continuidade, non? Non vamos a facer aquí algo de, ven, ahora nos vamos todos aí e vamos a poñer cada un post. No, evidentemente no, que sea espontáneo, quen queira, e aí está, bueno, por levar ideas tamén e coller con algo. E nada, gracias de novo por aguantar aquí, sobre todo gracias a miña compañeira Ana e
e a Emilio tamén que no tuvo que marchar e nada máis, imos marchando, non? Moitas gracias.